pareceme que é unha parte fundamental do desenrolo urbanístico xa dos espacios urbanos, non? Pareceme que é tan necesario esa convivencia entre arquitectura e pintura que penso que é unha cousa xa obligada para o desenrolo, digamos, morfolóxico dos propios entornos sociais, non? Me agrada la idea, es bastante bonito que estemos arreglando la calle, ya que esto era un muro que no tenía nada en especial y estaba vacío, así que agregándole esto podía mejorar mucho el lugar. Penso que vai ter moita atracción turística tamén, porque así verán un pouco o que facemos aquí. Xa que non son pintadas de un autor só, son propias nosas, do pobo, entón é algo bonito.